Vostedes que esta mesma semana falábamos do persoal de Correos e lembrarán que tamén decía Rafael Iglesias dende a CIGA Correos que ian a manter as concentracións, malia que levan certamente pois moitos meses reivindicándose, pero que ian a seguir. Tamén onte pois houbo esa resposta a esa petición que levaba pois o senador a Madrid, que non difire moito de outra pregunta pois que facía o Bloque Nacionalista Galego. En definitiva, que di pois o goberno que a empresa xa fixo unha reestruturación, que hai máis persoal, que houve un incremento e que cando se produce pois máis traballo, digamos cando hai maior volume de traballo de envíos, pois se fai un reforzo da plantilla. Rafael Iglesias, moi bo día. Bo día a todos aí de Adremosa. Bueno, como acolledes esta resposta? Bueno, a ver, non nos sorprende porque evidentemente xa dixeches que fai exactamente 3 ou 4 meses, en febreiro, foi esta mesma cuestión planteada pola senadora galega pola circunscripción autonómica Carmen da Silva, do BNG, e exactamente coinciden as respostas, non? A ver, a empresa utiliza un marketing de respostas xornalística que emprego, que distribuye personal hasta un cento na provincia e despois outros centenares na Galicia, pero o real é que non vais ao terreno de la LIN, o concreto, non? E entonces, claro, aí non é máis que un bucle e nós non estamos dispostos a entrar nesa dinámica, non? A ver, está claro que non queren asumir de que o territorio no noso país, en concreto en la LIN, na comarca Odesa, non? Porque estamos falando non só de la LIN, sino de 4 concellos, non? Sí. A dispersión da población, o número de núcleos de población poblados, que non está para nada despoblada, como pretenden o interior galego, que prácticamente é un deserto. Non, Odesa é unha comarca moi importante no sector agrogandeiro. Acaba de poner de manifesto anteriormente con unha entrevista que fixetes a diputada Ariana, e o mismo alcalde de la LIN, o señor José Crespo Iglesias, e senador tamén, é consciente delo. E bueno, nos agradecemos en este caso tamén a él como representante do Senado a seu apoio e interés polo tema. Ahora o que pasa é que nós seguiremos votando o pulso á empresa e evidentemente claro que reforza, pero cando se ve moi desbordada, como foi o caso desta semana, o que pasa é que claro, os reforzos a veces son envenenados, porque non querer dar o brazo a torcer de que o personal é insuficiente para dar un servicio a todo o territorio de calidade, acorde coa legalidade, coas normas que regulan o dereito do cidadano a recibir o correo postal, pois está facendo augas por todo o tempo. Bueno, porque a resposta ali exactamente que, bueno, o goberno cifra en 117 os postos adxudicados no concurso de traslados e di que eses procesos permiten dotar as diferentes unidades e centros de traballo, como é o caso de la LIN, do persoal necesario para atender axeitadamente todo o volumen de traballo que se xera nos mesmos e que en momentos puntuais se reforza. Decías que si se produciu un reforzo, pero entendo que sería só exclusivamente para a campaña, non? Sí, efectivamente, é temporal, con data de finalización de mañá, venres, xoves, e mañá en día 7 se acaba el reforzo. A ver, o concurso de traslados evidentemente xa temos dito algunha vez anteriormente, é a mellor forma de solucionar este conflito na unidade de reparto de la LIN. O que pasa é, claro, si esas 117 están cero para la LIN, pois eso tamén non ten que decir, e que se tiñamos 23 efectivos no 2016 dimensionados, e agora de golpe queren suprimir 4 servizos de xornada completa sin ninguna medición e atendendo ao criterio solamente de número de objetos e as distancias, claro, sin conocer o país que temos, as pistas, as vías, os camiños por os que nos movemos e como é a población no sentido a que se dedica, pois é imposible, non? Ese
ese criterio se utiliza en todo o Estado, non nos vale a nós, e o sabemos perfectamente, e tamén calquera que sabe e conoce o país un mínimo a respecto da Galiza, sabemos do que estamos falando, non? Porque claro, eu reconozco que os servicios públicos na nosa terra é moito máis caro, pero non só o postal, o sanitario, o educativo, etcétera, etcétera, porque hai que dar servicios e aproximarlos ao ciudadano e evitar que queden zonas de comarcas sin sanidade, sin educación e sin servicios postais. Vale, pero entón, non estades satisfeitos obviamente coa resposta dada, nin coa que se dera con anterioridade, pois tamén o Bloque Nacionalista Galego e tampouco agora o Partido Popular. Que resta facer? Que ides a facer? Bueno, nós vamos a seguir constantemente na nosa mensaxe e como a verdad que o personal da unidade levamos anos arrastrando unha presión e unha carga psicolóxica na nosa labor diaria. Creo que isto foi xa a gota que derrubou o vaso e non vamos a deixar de protestar, non? De todas formas, evidentemente, tamén temos claro de que a empresa non lle importa que convoquemos folga, non? Falle máis daño que estea nas institucións demandando solucións e incluso, bueno, a través dos medios, como pode ser o Radio Voz e calquera outro, non? E que se fale pola ciudadanía do servicio postal, que é o que se trata, de defensa do dereito do servicio postal, pois, claro, nós, este tipo de reivindicación, de demanda, vamos a facer desta forma, non? Entendemos que en estes momentos, dadas as circunstancias, é o máis eficaz, non? E aí estamos. De feito, vamos a decir ben claro, hubo unha provincia no País Vasco que, aproveitando as eleccións europeas, convocou folga toda a representación sindical unanimemente en Vizcaya e tiña convocada para o viernes da semana pasada e hasta hoxe, non? 4 días de folga nesta semana e, claro, cando foi ao servicio de mediación do traballo do País Vasco, pois acordaron que se cobrirían as baixas e polo menos as vacacións según as necesidades do servicio. Pero esa é unha cousa que nós aquí temos xa conseguido sin a convocatoria de folga e además sabemos perfectamente como se las gasta a empresa. Si se convoca se folga, por exemplo, nestes días que son de campaña electoral, acabarían poñendo unhos servicios mínimos de hasta o mellor o 80 ou 90% dos servicios, no que había que asumir o reparto total e absoluto da propaganda electoral, para empezar. Entonces, claro, nós, como di outro, somos de largo recorrido e sabemos perfectamente con quen nos enfrentamos, non? Pero tamén a empresa é consciente de que así non pode seguir, porque non é só o caso noso de la lei, non? Sin personal non hai calidade no servicio postal e continuamente está ofrecendo servicios que sabe que sin o factor humano é imposible que o realice e ten que, como digo outro, baixar ao terreno, non? Al lugar e ao territorio no que estamos, sin conocer por parte de arriba, non? Apostando por métodos de reducción de plantilla como os fai, con empleo de inteligencia artificial que é a que está en boca de todo o mundo, non? Os sistemas informáticos, bueno, os algoritmos e as fórmulas dan un resultado de dimensionamento de personal que non é adecuado no territorio do noso país. Eso non vamos a baixarnos dela e ademais teñen que ser conscientes de que é así. Bueno, pois a ver que acontece. Despois, xa lle decía e repito, despois nos vai acompañar o alcalde de Lalín, tamén lle preguntaremos obviamente por isto e a ver se sigue instando tamén no Senado a que se ciñan máis a pregunta en sí, que é realmente o problema que existe en Lalín. Rafael, que moitas grazas, espero que teñas unha boa xornada de xoves.
Pois sí, en eso estamos, moita calor que parece que vai a caer a tornada. Temos que nos libremos pola mañá. Moitas grazas a media red da voz. Moitas grazas a ti. Bueno, pois así as cousas, saben vostedes que non mudou polo de agora absolutamente nada, porque é certo que houve resposta por parte do goberno, pero ven a decir exactamente o que xa sabíamos, é dicir, xa a resposta que con anterioridade tamén se dera ao Bloque Nacionalista Galego, e que sí, cando hai un volumen moi importante, digamos, de envíos, como está sendo o caso agora mesmo por mor da campaña, pois que haberá un reforzo, e confirmaba Rafael Iglesias da CIA Correos que si se deu este reforzo, pero que remata pois a mañén pois o unísono coa campaña, que xa sabemos que mañén remata oficialmente a campaña electoral para estos comicios do próximo domingo. Amplo volumen de profesionais que son os carteiros. Vostede levou ao Senado esas reivindicacións dos traballadores pois de Lalín, bueno, que tamén están traballando pois no Concello de Dozón, no Concello de Rodeiro, e a verdade é que o que se ven a decir é que se van a cubrir as prazas en momentos moi puntuais. De feito nos confirmaban que sí, para esta campaña destas eleccións europeas houbo un pequeno reforzo, pero que xa acaba mañén. Haberá que voltar a insistir con este tema? Que se vai a facer, alcalde? Pola parte miña como alcalde, eu fixen o que estaba na miña mão. Sí. Eu recibín o colectivo, sí. Estou de acordo co que reivindicaron o colectivo, que reivindica, sí. Porque hai plazas aquí vacantes que non se cubren. Sí. Non é que haxa que crear novas plazas para Lalín, que ocupa basicamente o Dozón, Rodeiro, Agolada e Lalín, estes 4 concellos. Non é que haxa que crear novas plazas, é simplemente as que hai, que temos aquí na zona, que as cubran. Esa é a petición. Eu fixen unha pregunta ao Ministerio, na que fixémola que se lle dá máis intensidade, e puxe un nombre dos 3 senadores da provincia de Pontevedra, e pedimoslle ao Estado que as cubrira, e a resposta é esa que vostede di. Eu incluso, e máis, eu falei, como conozco Pedro Solves, falei co director xeral de Correos, pedinlle se podía falar con el, e a sorpresa foi que chamoume el porque me conocía da outra etapa miña do Senado, cando ele era secretario do Estado de Infraestructuras, eu era o presidente da Comisión de Fomento e tiñamos un certo trato, tiñamos unha boa relación institucional. Entón, el ver que era eu, chamoume, estuvoume comentando de que díxome, mira, alcalde, estate tranquilo, porque aí non vai quedar, cando faga falta persoal, vámoslo mandar, pero en todo caso, vante chamar. Vale, eu despois viñeronme ver os responsables de aquí de Correos de Galicia, e tuve unha reunión con eles, e o que me dixeron é que as prazas que sistemáticamente que non as querían cubrir e tal, pero que aquí non iba a haber, é o que me dixeron a min, que non iba a haber ningún problema, que se, por exemplo, hai unha baixa ou fai falta máis persoal, que o meten sin problema ningún. Eso é o que me dixeron a min, e a resposta do Ministerio xa teñen vostedes aí, é a que é. Así que nós fixemos o que podemos. Eu estou de acordo en que as debían cubrir as plazas que hai aquí en Lalín, pero é un tema que ten que resolver o Ministerio. Nós podemos pedir o que é o que fixemos, pero tampouco podemos ir máis alá. Eu sei que eles están manifestándose para que as cubran, pero quen ten a sartén polo mango é Correos, e nós en Correos pues, podemos fazer a petición que xa se fixo públicamente, personalmente. Xa digo, eu aproveitando da miña condición de senador, falei con o presidente de Correos, perdón, que antes dixen mal, me parece o nombre do presidente de Correos, Pedro, pero non me acordo agora o nome exactamente, pero bueno, eu falei con el, como digo, tiña trato con el personalmente, pois foi o que me dixo a mí o que me din en Galicia é que o persoal, cando faga falta máis persoal, que non vai haber problema, pero eu que din cando faga falta máis persoal, que non hai problema, se teñen máis servicios, que van poñer máis persoal, e de aí non salen, pero as plazas, decidir cubrilas, pois, polo visto, pois non as deciden.